Ben, nos imos apoiar esta iniciativa do Grupo Socialista porque, ademais, coincidimos plenamente nos argumentos expostos pola súa voceira e quixera recordar, por facer unha relación de acontecementos que hai datas recentes, en setembro de 2014, por iniciativa de AGE, o Parlamento de Galicia aprobou unha modificación da Lei de Protección de Animais Domésticos e Salvaxes en Catividade para incrementar as sancións de xeito que o maltrato pois, a animais non continuara a ser unha práctica que resultara impune, non? E dende logo saíra gratuita aqueles que o practican. Esa proposta que foi impulsada polo colectivo animalista Libera e acompañada por 116 firmas, 116.000 firmas, perdón, tiña unha dobre finalidade. Por un lado, a que xa se referiu, evitar que continúan impunes o maltrato aos animais, e por outro lado, pois, impulsar ese efecto disuasorio, non? A través do incremento das sancións para evitar e prevenir estes feitos. Pero é evidente que a norma ten eivas e que deixa fora do seu ámbito de actuación tipoloxías e delitos de maltrato animal moi importantes. Un moi evidente é o caso das touradas e outro o caso do emprego de animais nos circos. Non podemos facer un exercicio de reduccionismo. O circo é unha nobre arte, unha arte cunha fonda tradición e historia tamén no noso país, un espectáculo, polo tanto, de creación artística para dirixido o disfrute cultural tanto de pequenos como de maiores. Un arte que incluye pues, acrobacias, o clown, o equilibrismo, a masia, o mismo, todo un amplo abano de disciplinas artísticas, dende logo moi interesantes e moi relevantes, que cumpren e precisan apoio e dinamización tamén dende o punto de vista público. Polo tanto, o emprego de animais non é ni moito menos o máis importante dos circos, máis todo o contrario, creemos que é unha práctica a desterrar, como xa fan moitos dos circos na actualidade. Non é solo unha demanda dos colectivos animalistas, non é solo unha demanda dos grupos parlamentares aquí presentes, senón que as conclusións do Congreso de Animais en Catividade celebrado en Bruxelas no ano 2013, na que participaba a Federación Europea de Veterinarios, foi clarísima a este respecto, instando os Estados membros da Unión Europea a prohibir o emprego de animais salvaxes nos circos e zoolóxicos ambulantes, en recoñecemento do feito de que as condicións non satisfacen as necesidades básicas específicas de cada unha das especies. Polo tanto, é unha evidencia científica, como tamén referiu a voceira do grupo proponente, que as condicións de vida as que se someten aos animais salvaxes nos circos non son nin moito menos as que se corresponden cun tratamento digno, non? Nunha sociedade mínimamente avanzada. É tan evidente esta circunstancia que hai comunidades, como o caso de comunidades autónomas, como o caso de Cataluña, que xa teñen prohibido o emprego de animais nos circos. En Galicia, en torno a 40 concellos, tamén o teñen prohibido, facendo unha manifestación de interés claro de que isto non siga ocurrindo. E hai países na nosa contorna, Italia, Austria, Suiza, onde esta prohibición xa é efectiva. Nos creemos que o goberno galego, no exercicio das súas competencias, debe de asumir pois, a súa obriga moral e ética de protexer os animais, porque en boa medida unha sociedade se define tamén, non? Na súa calidade humana, na súa capacidade para coidar os animais e protexer os animais cos que convive. E eu creo que esta é unha obriga que estamos en condicións de asumir todos os grupos e tamén o grupo maioritario. Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias.